A pesar do limitado dos prazos, o Executivo pobrense confía en sacar adiante a aprobación dos orzamentos municipais. É certo que xa nos plantexamos non presentar 2017 e sair directamente 2018, pero creemos que podemos facelo por diversos motivos. Necesitamos renovar diferentes partidas que a día de hoxe están esgotadas para afrontar diversos pagos que para nós son importantes e que se consumiron ao longo do ano, pensamos que é importante renovalas. Prudentes á hora de dar cifras, posto que a maior parte das partidas están aínda por pechar, o orzamento podería ascender aos 8,5 millóns de euros, nos que se incluiría un importante crédito de ao redor de 700.000 para a execución de obras. Este ano un remanente moi elevado de tesorería, casi 1 millón de euros, máis de 900.000. Entonces, a nosa idea inicial era convertilos en obras directamente, pero a lei nos obriga a amortizar a débeda. Polo tanto, consideramos imprescindible dar lugar a un crédito, do que xa falamos nalgún momento, planificamos todas as obras que van a ir con cargo a ese crédito. Entre os principais proxectos destaca a construción dunha escola infantil municipal ou un centro social pros veciños do Maño na Escola Unitaria de Vilariño. Inclúense, ademais, neste borrador orzamentario partidas destinadas á mellora de infraestructuras deportivas e educativas, como a nova cuberta e unha marquesina nos Salustianos Reieiras ou o arranxo das filtracións no Polideportivo de Venecia. A cuberta do Colexio Salustianos Reieiras e unha marquesiña nova para o exterior. Ocupan un lugar destacado as actuacións de mellora da accesibilidade, rehabilitación patrimonial ou o reforzo da sinalización viaria. Obras de mellora de accesibilidade, creemos que hai que dar un paso adiante na accesibilidade e mellora neste concello, substitución de mobiliario urbano, que hai moi deteriorado. Tamén hai que facer investimentos no alumeado público e na recollida de pluviais en distintas zonas, reposición e melloras de distintos parques infantís ao longo do concello. O Goberno agarda contar co respaldo do resto da corporación, nomeadamente do BNG, que foi a forza que no seu día presentou alegacións instando a inclusión dunha serie de proxectos que se contemplan na actual proposta.